O Bloque Nacionalista Galego é ratificarse no manifestado por Anxo Quintana. Sabedes que esta disposición adicional non figuraba no proxecto de lei que se trasladou ao Parlamento e a resulta dunha emenda do Partido Popular. Sabedes que hai unha práctica congruente co que é o funcionamento dun goberno de coalición, que aqueles proxectos de lei que nacen da iniciativa de consellerías xestionadas polo PSOE, que negocia as emendas e as transacciona e o PSOE e o seu socio de goberno dalle o apoio, e o mesmo acontece, pero a inversa, cando é o Bloque Nacionalista Galego quen leva a iniciativa legislativa. Pero, en calquer caso, isto foi resultado dunha emenda proposta polo Partido Popular que o Partido Socialista decidiu aceitar e incorporar ao texto. Nós pensamos que as forzas políticas temos que ter a valentía de, primeiro, admitir erros e, en segundo lugar, de ser sensíveis aos estados de opinión da cidadanía.